Tal e como anunciaran, a comunidade educativa do CEIP de Outes concentrouse onte pola noite diante do centro educativo. Gardando as distancias e mantendo as medidas de seguridade anti-Covid, quixeron mostrar así a súa disconformidade coa intención da Consellería de Educación de reducir o número de profesores no centro. A convocatoria da concentración partiu da propia AMPA Riotines e a ela respondeu de forma mayoritaria a veciñanza de Outes. Ademais de pais, profesores e o propio alumnado do centro, nela tomaron parte tamén representantes dos distintos grupos políticos con representación na corporación municipal, ademais de membros de colectivos veciñais, sociais e culturais do municipio. Dende a AMPA estáse á espera da resposta definitiva que o xefe territorial Indalecio Cabana lle trasladará nos próximos días, despois de estudar o caso. Confían en que se dé a marcha atrás na decisión de reducir o número de docentes para o curso que ven. De non ser así, xa anuncian que continuarán coas protestas.